con aportación de documentación e logo tamén poñerme o voso dispor para cuestiones de ámbito local, nacional ou internacional. Os primeiros puntos da orde do día teñen que ver con licencias e con asuntos vencellados a espazos cidadáns, a urbanismo, que leva Jorge Duarte. Non hai unha licencia para a construción dunha nave na Rúa Polonia e tamén hai outra licencia para a construción de outra nave tamén na mesma rúa, na Rúa Polonia, nunha parcela adxacente. Hai tamén unha solicitud de licencia para a regularización dunha edificación auxiliar situada na Rúa Pai de Cana. E o punto 5, con esa redacción poética pero complexa de percibir, ten que ver con unha cuestión que vos paso a explicar aquí, non? Hubo na década dos 90, en concreto ano 91, unha licencia para un edificio que se executou no Concello de Santiago na Rúa García Prieto. No ano 99 hai unha declaración de nulidade desa licencia porque se entende que non se axustaba a legalidade. Durante toda os últimos 15-20 anos existiu en un primer momento un tramo ao principio do 2000 para obrigarlle a promotor a restituir a legalidade. Logo o denunciante denunciou o Concello e agora hai unha sentencia de hai 2 ou 3 meses que obriga a restituir a legalidade directamente ao Concello. Entón, que facemos en este acordo? Pois en este acordo o que facemos é un proxecto básico de execución de remodelación dun edificio nos baixos cubertas que está na Rúa García Prieto para poder sacar a licitación o que a execución dunha sentencia e devolver a legalidade un edificio que tiña licencia do ano 91 con un custo superior a 200.000 euros e o que se vai facer é actuar nese edificio, sobre todo no que ten que ver cos baixos cubertas por esa cantidade e cumprimentar unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Logo, no punto 6, hai unha licencia para executar obras de eliminación de barreiras na entrada dun inmoble na Rúa de San Pedro de Mezonzo. Tamén unha licencia para ampliación de outra licencia concedida dependente ou asentada na planta baixo coberta dun edificio na Praza de San Roque. E logo hai 2 denegacións, por unha parte unha licencia de obra solicitada para o hotel de 3 estrelas na Rúa de San Pedro e outra é unha denegación dunha licencia de obras para cambio de uso residencial, uso hoteleiro na Rúa do Vilar. Ambas as dúas son solicitudes tramitadas despois do inicio da moratoria, polo tanto son denegadas as licencias da moratoria, como sabedes, hoteleira en casco histórico. Hai unha proposta tamén da área de Jorge relativa á inscripción temporal ou USC para a sede dos estudos de especialidade de odontoloxía dun inmoble que é titularidade municipal e que está ocupada para o que é a Facultade de Odontoloxía dende hai tempo. Sabedes que nos últimos tempos chegouse un acordo ca Universidade para que a Universidade ceda o inmoble coñecido como moble de Jimena e de Elisa ali en frente da Igrexa das Ánimas, que vai ter un uso venciado a centros socioculturais e tamén como centro sociocultural de casco histórico. Sabedes que xa se trouxo ese acordo patrimonial de Xunta de Goberno aquí a semana pasada. O que se trae agora é un acordo polo cal nós de alguma maneira regularizamos a cesión por un máximo de 10 anos do inmoble que está a ocupar a Universidade para o uso da Facultade de Odontoloxía. A cesión que houve do inmoble de Jimena e Elisa por unha cesión por 25 anos. Os 10 anos teñen que ver co que se entende un tempo razonable para executar unha alternativa á Facultade de Odontoloxía.
e o que nos tocará agora a nós é regularizar o uso para centro sociocultural e a escribirlle orzamento para poñelo en funcionamento nos vindeiros meses. Polo tanto, este foi o acordo que se chegou e que xa no seu momento se publicitou a semana pasada co primeiro paso e que hoxe ven un segundo paso que é a inscripción á universidade do inmoble que está ocupando en odontoloxía. Logo, a universidade tamén terá que tramitar estos acordos pola súa parte. Hai tamén unha aprobación das normas de seguridade para a celebración das cachaleras da Noite de San Xoán 2019 en espacios públicos ou en espacios privados. Son miméticas a de outros anos, as persoas, organizacións e comunidades deberán presentar a solicitude correspondente no Rexistro Xeral do Concello dende o 27 de maio ata o 10 de xuño, e os particulares tamén poderán facer a súa comunicación a través da página web do Concello do 1 ao 15 de xuño, ambos inclusive, e será presentado tamén en rol de prensa como cada ano por Sanduro para entrar máis nos pormenores ou nas casuísticas diferentes. Apróbase tamén o convenio de colaboración entre o Concello e o Museo do Pobo en galego. Apróbase tamén unha proposta da área de Concha Fernández relativa á aprobación de convenios de colaboración entre o Concello e diversas entidades de carácter social que, como podedes ver no resumo, son da Asociación Fonte da Virxe, Acadar, As Panaes, Fundación Daun Compostela, Fundación Andrea, ACEM, Cociña Económica, Cáritas, FEAFES, Asociación de Dano Cerebral Sarela, Escola de Tempo Libre Don Bosco, Cáritas, en este caso venciado ao proxecto Vagalume, e a Fundación da USC Deportiva. Son convenios nominativos que figuraban nos orzamentos prorrogados de 2018, que siguen mantendo a súa vixencia, o que se fai a aprobar os devanditos convenios para que podan ser aplicados ao longo deste ano. Hai tamén recoñecementos extrajudiciais de crédito que teñen que ver co contrato que está en regularización do servicio de limpeza da Casa Consistorial, varias mensualidades que ten que ver co servicio de correos, que, como sabedes, é un servicio que, a pesar de ser prestado por unha sociedade pública, a área económica entende que tería tamén que licitarse, e hai esa discrepancia polo que ten que ver a recoñecemento extrajudicial o que a contratación das mensualidades do servicio de correos ordinario como servicio público. Tamén no alugueiro duns locais que ocupa a TUSA na estación de autobuses e en algunhas das actividades extraordinarias dos centros socioculturais. Hai tamén a dación de contas da asignatura do convenio entre o Concello de Santiago e a Fundación Refuxio de Animais, que supón unha achega municipal de preto de 200.000 euros. Dase conta tamén da asignatura do convenio entre o Concello e o Club de Atletismo Fontes do Sar para o desenvolvemento da carreira popular nocturna Santiago 10K que imos a ter en breve, que supón unha achega municipal de 12.000 euros. Dase conta tamén da asignatura do convenio ca Fundación Galicia Obra Social de Abanca relativa á prórroga da cesión gratuita do uso do local situado en Fray Rosendo Salvado que se emprega como centro sociocultural do Ensanche. E logo, dentro das urxencias, hai unha proposta da área de Maniolo Dior relativa a aprobar o convenio entre o Concello e a Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui para o desenvolvemento dun programa que se ven celebrando no termo municipal dende hai moitos anos, que é o de Vacacións en Paz, polo cal veñen os nenos e nenas do Sáhara a ter un acollemento en familias da cidade e da contorna, como cada ano ao longo do verán. Hai unha aportación municipal a ese programa de 8.000 euros. Hai tamén unha reducción da facturación de la cera no contrato de servicio de conserxería e instalacións deportivas municipais. Ten que ver co feito de que non se prestara servicio no momento no que se estivo executando as obras deportivas de Santa Isabel e que, polo tanto, non poden facturar servicio que non prestaron, e son unha diminución no contrato de 5.400 euros. Hai tamén aprobación dun procedimento reglado de consulta ás contratas, polo tanto, con un procedimento de consulta preliminar do mercado relativa á contratación da prestación do servicio de recollida de lixo e limpeza viaria que obra no expediente. Sabedes que foi
aprobada recentemente o último ano de prórroga que recolleu o contrato e se está en tramitación do novo contrato. Hai un procedimento que é esta consulta preliminar ao mercado relativo aos pregos e a contratación da prestación do servicio de recollida de lixo, e o que se fai hoxe é aprobar esa proposta para facer esa consulta ao mercado, e os pormenores serán presentados por Xan Duro en rolda de prensa. Iníciase a contratación do expediente do servicio de organización da celebración da Festa dos Maiores, que creo que está para 1 de xuño. Non ven aquí perfectamente o expediente, pero creo que sí, que se inicia o procedimento de adxudicación mediante procedimento aberto simplificado. E logo tamén hai unha proposta da área de Xan Duro relativa a actuacións de mellora que figuran no contrato de alumeado público e que ano a ano nos permiten facer diferentes actuacións. En este caso hai unha reforma do alumeado no Cancelón de Sar por 4.500 euros, tamén unha reforma do alumeado en prazas do Ensanche, como poden ser a Praza de Vigo, Praza de Ponte Castro e Fonte Romero do Nallo por preto de 10.000 euros, e unha reforma do alumeado na Rúa Outeiro de Sar por 5.800 euros. E isto é os acordos de Xunta de Goberno. Póñome a dispor se queredes algunha aclaración deles ou calquera outra pregunta sobre outros asuntos. Empezamos primeiro por Xunta de Goberno e imos por elevación logo. Sí, Xunta de Goberno, quería preguntar unha cuestión. Por a sentenza esa da licenza, en que era el desaxuste do que se fixo sobre o que se podía facer? Parece ser que en volumen e en altura en todo o que ten que ver ca actuación en baixo cuberta, non? Logo che podemos aportar máis información, porque quen coñece máis os pormenores da sentenza, ou polo menos a casuística, é Jorge Duarte, porque comentaba antes unha licencia do ano 91 que xa tuvo múltiples primeiros sentencias contra a promotora e logo contra o propio Concello, e que non se executou por parte do Concello. Chegou unha orden do TSJ para poder executalo, se fixen a mesma pregunta. Parece ser que os custos que andan rondando esos 200.000 euros teñen que ver con actuación por aumento de volumetría e de altura no que teñan que ver os baixos cubertes, non? Bueno, non teño máis información, Rosa. Quero decir que calquera outra información a maiores, se non vou a divagar e non vou a falar con rigor, calquera outra información a maiores sí que podemos dar o contacto de Jorge ou pasarche o expediente, porque me interesei máis en todas as datas polas que foi tramitando, que estamos a falar dunha anulación de licencia no 99 e de unha execución de sentencia no 2018, pois é un pouco en todo o tránsito do mesmo e como chegar aquí, que preguntei tamén pola casuística e se me comentou eso, que afectaba. Preguntei se había habitabilidade ali e se me comentou que non, pero non teño maiores detalles, que decir, calquera outra cuestión vai ser divagar. E a sentenza do PS fiscal de cando era? Do 2018? A última sentenza? Non, a anterior. A primeira sentenza que chega da anulación da licencia é do ano 99. Sí. Vale, parece ser que primeiro a acción se desenvolve directamente contra a promotora e logo desenvolvese contra o propio Concello por ter outorgado a licencia no seu momento, ainda que foi anulado no 99, e todo acaba con a sentencia do TSJ que chegou hai uns meses, que nos obrigou a recalcular os prezos da actuación, porque estamos a falar dun proxecto dunha licencia do ano 91 e o que se fai agora é aprobar ese modificativo para poder licitar a actuación e executar a sentencia, non? Esos son os datos que teño. Sí, non? Tamén era que supoño que temos datos, polo que dixo agora, a construcción fixose de acordo coa licencia concedida no seu día e agora a licencia é o que se cuestiona, ou houve unha actuación por parte do promotor que trascendeu ao que era a licencia e que non se actuou? Pois eu creo que cuestionada a propia licencia. Non creo que houbera incumplimento de licencia na medida en que obrigan o Concello a executar a obra, non? Pero tampouco o podo decir con claridade, non? É dicir, prefiro que en ese caso ser clarificado, porque non vai a ser que si hubo un incumplimento de licencia, pero se entende que o Concello como entidade que concedeu a licencia ten que executar a mellor e logo repercutir ya a promotora, non? Bueno, a ese nivel
Sei que se cuestionou tamén a propia licencia e foi o feito polo cal se operou contra o Concello, pero non sei se hubo un incumplimento premio da promotora no desenvolvemento da licencia, non? Aí sí que informaré a Jorge para que se poña en contacto con vos, e se alguén necesita unha aclaración tamén se lle manda documentación. De todas maneiras, estamos a falar do punto 5. Punto 5, non? Sí, non hai problema. Non, logo mirámoslo. Logo mirámoslo e se facemos pasar a... Despois quería no punto 2 das urgencias. Ese despeche que foi por obras ou alguna outra circunstancia? No, por obras que se executaran no estado de Santa Isabel. Sí, non, por obras que as coñecedes, as obras, sí. Non, eles non prestaron o servicio de maneira justificada, entón detraeselle da facturación esa cantidade polo tempo non prestado de conserxería. Quería ver tamén, xa para comentar con o goberno, por a miña colaboración con a Xunta de Goberno, en que consiste esa consulta preliminar ao mercado para a licitación do servicio. Parece que está arreglada nos grandes contratos e introducida por recomendación do Servicio de Contratación. Non coñezo concretamente a casuística, pero creo que o que se somete non sei se a totalidade dos pregos, pero unha consulta previa ás contratas sobre... Perdón, dicías? Que vai a rol do luz. Sí, eso é o seguinte que iba a decir. Xa sei que Xanduro quere informar de todo iso pormenorizadamente. Pero, basicamente, o que ven sendo é unha consulta ao mercado previa antes de iniciar o proceso de licitación, por si o propio mercado detecta algunha cuestión que non está asustada, e é un procedimento garantista para evitar logo recursos a posteriori, non, de que hai esa consulta ao mercado previa ás grandes contratas. Sí que é certo que xa me dixo que a semana que viña quería dar unha rolda de prensa para pormenorizadamente informar sobre as cuestións, e por eso Inés me está dicindo que non falara demais. Sí, que me quería entrar un pouco en que chega tarde, non? Levan máis de medio mandato para sacar este prego e agora ainda falta esa fase. Non, nos estamos en contrato en vigor, era un contrato con unha duración e con uns anos de prórroga que en este caso está contemplada. Os pregos e todo o procedimento está rematado, e o que se fai isto antes de lanzar a contratación. Temos este ano para operar, que acaba de renovarse. Me preocupa máis outros contratos, como pode ser o transporte público, que aí eu creo que se chega tarde, a pesar de que levamos 2 anos en área económica e en contratación para sacalo, pero hubo cambios na lei de contratación e hubo cuestións que dilataron o inicio da licitación. Pero en este caso non hai unha preocupación, creo que o traballo está feito e xa hai un traballo previo serio, e por eso se somete ahora un pouco a consideración do mercado para lanzar a licitación. Alguna cuestión máis de Xunta de Goberno? Non? Outras cuestións de ámbito local, se queredes? Sí, onte o concelleiro Manuel Valleros aseguraba o contrato dos comedores iba, todos os comedores ia estar resuelto o 1 de setembro. Esta mesma mañá Goretti San Martín criticou que o goberno leva 4 anos sin facer nada neste sentido, e duda de que o 1 de setembro vai estar todo resuelto, tendo en conta os plazos que son necesarios para asegurar todo o tema de... Que opina vostede? Se que ese efectivamente o 1 de setembro vai estar listo. Eu sei que lle gustaría a compañera Goretti San Martín que este fora un tema de campaña, pero non vai ser un tema de campaña pola nosa banda, non? Discrepo da súa opinión. Creemos que o marco legal de licitación do servicio de comedores é un marco restrictivo, teñense dado pasos adiante, que a nova licitación agardamos dar máis pasos adiante e atender demandas lóxicas e razonables da Federación de AMPAs. Moitas veces as limitacións a hora das licitacións teñen que ver co propio marco de contratación, vale? E determinadas cuestións non se poden inserir nas licitacións porque non hai autorización dos servicios económicos ou de contratación. Por nós, políticamente, intentaríamos introducir moitas das melloras. Aínda así, introduciuse melloras, introduciuse un aumento do tipo no seu momento que non se repercutiu nos pais porque foi asumido polo Concello, cambiáronse cuestións e se intentaron dar pasos adiante, e na nova licitación farase o mesmo e o servicio estará operativo, non? Se o que quere Goretti é convertir unha licitación do tema de comedores en asunto de campaña, a mí non me vai a encontrar. Estamos traballando en volver a licitar o servicio con unha serie
de melloras respecto ao anterior e poder así avanzar e dar satisfacción a un servicio que nos consta que ten un nivel de exixencia, como non pode ser de outro xeito, moi alto, porque está a falar dos cativos e cativas, e no que nós licitamos e prestamos o servicio como prestan outras administracións que teñen as competencias nelo, que como é o caso da Xunta de Galicia, é dicir, ou como prestan ás veces as propias AMPAs, non? Entón, nos ese é un traballo que está prácticamente pechado e estamos en prazos para poder licitalo e se prestará o servicio, como non pode ser de outro xeito. E como se prestou sempre, non se deixou de prestar. Non houve un día que os nenos e nenas non comeron nos comedores escolares. A diferencia de moitos centros escolares onde a Xunta licita os servicios e onde nos encontramos con bocatas, pizzas e demás en moitos momentos, non houve nunca esa cuestión. Pero non cree que os antecedentes de xestión nese ámbito, neste mandato, non debería estar xa en marcha a licitación? Non, creo que non. Por qué? Por que non? Creo que non. Creo que os ritmos administrativos levan os ritmos administrativos que levan e creo que os antecedentes en este mandato son antecedentes de procesos de contratación. Que na primeira contratación se presenten 10 empresas e renuncien todas a prestar o servicio, canto menos foi estrano. Porque non creo que te presentes a un concurso para logo renunciar a él e fagas unha oferta, non? Entón, polo tanto, nós o que intentamos en todo momento é garantizar a prestación do servicio como cuestión básica. Non se interrumpiu nunca o servicio de comedores escolares. E logo ir introducindo en cada licitación melloras, tanto na distancia das cociñas, como nos tipos, como en outros tipos de cuestións. Que nos tivera gustado introducir máis melloras, evidentemente. Que agardamos nesta licitación introducir novas melloras que podan acercarnos a ese nivel de exixencia lóxico da Federación de AMPAs? Tamén. Que non imos a convertir a licitación de comedores en un asunto de campaña? Non lo vamos a hacer. Xa, pero non. Non, sei que sexa de que poida ser un asunto de campaña. Hombre, levamos 3 meses con ese tema por parte de Goretti. Quería saber canto é o tempo mínimo que se precisa para esa licitación. Non hai tempos regados para a licitación, pero vaise chegar para prestar o servicio. Eso mismo ten en todas as outras ocasións. E o servicio sempre se prestou. Sí, non estou cuestionando que o servicio se prestara, pero digo que en múltiples ocasións se dixeron que o servicio ia estar no seu momento, se comprometeran a que despois do primeiro gran problema que se dera a principios de curso, se comprometeran aquí a estar para xusto despois de Nadal, que tampouco estivo. Entón, houve compromisos nese sentido. O servicio sempre se prestou, Rosa. Non houve un día no que os nenos e nenas non comeran nos comedores. Outra cuestión é as polémicas en torno aos procedementos de contratación que só aconteceron aquí en Santiago, non aconteceron en outras administraciones, non? Quero dicir, podemos tirar de meroteca respecto a quen presta o servicio de comedores no país que é a Xunta, e con múltiples conflictos, múltiples non prestaciones de servicio en época, restricciones de contrato, pero parece que só aconteceu aquí en Santiago de Compostela. E aquí creo que o servicio prestouse. E iso foi o fundamental. E un servicio que sigue necesitando de marxen de mellora, que non somos conscientes, que un servicio a nivel de exixencia da Federación de AMPAs, que somos conscientes de que hai que mellorar, pero que non estou disposto nese procedimento de melloras a convertirlo nun tema de debate. Non me parece serio en estes momentos. Esperemos que a señora Goretti San Martín teña tamén ansia por entrar no goberno e poda compartir estas problemáticas máis alá de unha posición de oposición a futuro e comprobar que non todo tan doado dende fora como dende dentro cando intentas exercer a responsabilidade. Outra cuestión, sí. A xunta electoral que ordenou ao goberno, non sei se neste caso ao goberno, que debe para retirar ao goberno non, a cartelería a Compostela Aberta. Sí. A cartelería que dan conta de determinadas cuestións de xestión, diría unha das templas por parte. Bueno, pois acatamos evidentemente a decisión da Xunta, aínda que non a compartamos, é dicir, e entendemos a preocupación do Partido Popular porque ese tipo de cuestións se fagan públicas, non? Creo que todas as formacións políticas teñen en estos momentos lanzados campañas nominativas con promesas e cuestións previas á petición de voto. Creemos que no noso caso foi unha campaña inserida en campañas miméticas de outras formacións políticas, pero tamén para dar conta dos resultados de goberno, e que foi a única que foi denunciada, en este caso polo Partido Popular, que non ten interese en que esa mensaxe chegue á cidadanía. Vale. Evidentemente acatamos a cuestión,
executarémola e seguiremos falando dos logros en outros ámbitos que non están condicionados pola decisión da Xunta Electoral, non? A día de hoxe non todo é cartelería nos paneis, hai tamén outras canles para facer chegar os logros ou as cuestións, non? Pareceme interesante que a única campaña denunciada, existindo campañas miméticas e con nomes coñecidos e con promesas e compromisos, sexa nosa, non foron denunciadas ninguna das outras campañas das formacións políticas e bueno, iso que debe preocupar que de alguna maneira nos fagamos chegar o que entendemos que son datos obxectivos da gobernanza a hora de poder encarar unha campaña electoral, pero bueno, a mí me parece moi ben, porque o que é prohibido suscita máis interese na sociedade e entón os que non miraron os carteles xa os mirarán en outro formato en outras canles. Pareceme moi ben e creo que é un síntoma tamén da preocupación, no? E creo que se Compostela Aberta tivera exercitado denuncias sobre campañas miméticas que están facendo o resto das formacións políticas, seguramente o ditamen da Xunta Electoral sería o mesmo, ou quero pensar eso, pero non é a cuestión, non estamos preocupados en que se comprometan promesas por outros candidatos que absorberían varios mandatos orzamentarios en solo un ano ou en que se esté continuamente con cuestiones que tamén forman parte da precampaña electoral, porque na nosa campaña nin se pide voto, nin se fai outra cosa que non se este facendo dende outras formacións políticas. Pero o universo da comunicación é diverso e variado e se non pode estar na rúa, estará noutros sitios. E a que se refire con outras que non están facendo nada que non fagan outras formacións políticas? Como? Perdón. A que se refire cando di que non están facendo nada que non fagan outras formacións políticas? Non, porque hai campañas lanzadas con diferentes nomes e diferentes enfoques e con cartelería tamén e con anuncios en redes respecto a promesas e con diferentes nomes, só foi denunciada a nosa. Entón entendemos a preocupación do Partido Popular. Nos parece moi ben que todos estén preocupados en nós, en todas as formacións políticas, non? A mí non teñen unha pérdida de perspectiva, non? Pero ben, que acatamos a decisión da Xunta Electoral e que creemos que ademais este tipo de cuestións aumentan o interese pola campaña. Bueno, saltando un pouco al ámbito gallego nacional, el otro día el señor Reyes ponía un tuit así un pouco crítico con Unidos Podemos, ayer ponía un contratuit diciendo que se había interpretado mal. ¿Qué opina usted de lo que dijo? Non teño opinión ao respecto. Nin sobre o primeiro, nin sobre o segundo? Nin sobre o primeiro, nin sobre o segundo. O segundo descoñecía e sobre o primeiro tampouco. Entender que min iba de facer valoracións do ámbito nacional ou do ámbito galego, de política, e entender que estas 2 ou 3 semanas este centrado exclusivamente no ámbito local e intentar rendir contas e solicitar o apoio de cara á campaña electoral o espazo de Compostela Aberta un espazo unitario e eu creo que para moitos a ameaza de que poidamos continuar nesta nova etapa da cidade e estou centrado niso, non estou absolutamente inhibido de outro tipo de debates e non vou a facer valoracións de ningún tipo. Señor, invitou, hoxe expresamente, igual que todas as rodas de prensa dos venres, a preguntar por cuestións nacionais. Non, pero preguntarvos podes preguntar, sí, é internacionais. A pregunta non sempre obriga unha resposta. Hai outros que non deixan, fan comparecencias e non hai nin preguntas. Non. Pero bueno, valera de algo insistir? Non. O primeiro tuit de Beiras? Non vale nada insistir, non, soy rocoso. Ademais xa saiu hoxe no teu xornal que xa non facíamos valoración ao respecto. Entón mañán pode volver a salir que siguen sin facer valoración e pasado poden salir e o silencio se mantén no tempo. O que sai de non valoración foi Non, onte xa unha compañera túa me pediu unha valoración, non a fixen e hasta por respeto a ela xa vou facer a ti. Bueno, nos estamos o que estamos en estos momentos e eu pido vos que teñades esa comprensión e además que o entendades, non? Sí, sigue. Nada máis.
Bueno, pues moitas gracias e pasade unha boa finde. E nos vemos no banquete de Conxo.